bravo. Ole, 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 ole. ole la copla, ole. Ole, ole, ole. Ole. Me Charo, creía que os había ido. Digo, ¿dónde se han Falado. metido? Lo ha hablado, Charo. ¿Lo ha hablado? A ver. 15 de Un momento, agosto, Galloso, que estamos este sería el hablando aquí. dinero. El 15 de y tal. agosto. Me Venga, viene muy firma. bien porque así me pego yo para aquí unos citas. Muy bien, Fideo. Disculpa, Fideo. Charo, disculpa, No, disculpa. firma ahí, No, firma hombre, ahí. que- Ya sabes quiénes son, ¿no? Soy perfectamente, me han propuesto un... ¿Ya vas a contrato firmar el para- contrato? Sí, sí, Hombre, sí, sí. hombre, como están las cosas, si te parece a ti, dejo yo un contrato. Ahí, ahí, Vamos, ahí. Entonces me voy ya. La contratante, Charo, efectivamente. contratante. Firma Ahí pronto está. que... Ahí está. ¿El dinero me lo dais antes o después de empezar? Después. Sí, Sí. después. Bueno, Sí, bueno, a ver. ¿Me puedo fiar? Sí, Hombre, fío, por favor, hombre. por favor. No hay problema. Por favor. No, porque imos... Bueno, ala, a imos vender facer- rifas por aí adiante. Que... No, ese non vendemos Vale. rifas. O se non, Ese rifas vendemos non. rifas. Pero haberá sorteo de algo, ¿no? No, ese No. non hai sorteo, no, que isto é un desastre. No, que A despois xente critican. fala por aí que o sorteo que nunca nos sale ben, pero non hai sorteo. Ala. Habrá outra cosa, xa explicaremos. Bueno, vale. 15 de agosto, Charo. 15 de agosto seguro, el 10 Qué de agosto. grande, qué grande. Muchas gracias. Muchas gracias. Bravo, por venir. bravo. Que vamos a ver después. Luego ¿verdad? nos vemos otra vez. Un paso doble, algo. Un paso cantamos. doble, me voy a cambiar que traigo Venga, más cosas. moi Hasta guapa, ahora. Charo Reina. Vale, vos non me molestedes o público, por favor, eh? No, no. Xa firmaron contrato. Para Van ter as festazas do século. Vamos coa poxa que están os acordeonistas de campaña e de Blanco Campaña. Sí, que tamén están- falamos con eles, tamén sí, pa a festa, tamén. Nós todo que ven polo lugar levámoslo. Preparados cartiños, que se non hai rifas. Ah, o se non, rifas non, O sea, hai outros Subastade- papéis de 50 euros. Subastado Que que rifas- teña- acabar pronto que vamos moi mal Que de rifas tempo, a ¿vale? xente non solta a jaliña, non Oye, hai... ves que o día dos namorados, mañá? Bueno, mañá, hoxe. Ah, sí, de namorados, Teño sí. unha pregunta. Ti canto tempo levas casado con Maruja? Eu 15 anos, 6 meses, 4 días e 5 horas. Conto ata os minutos, machiño. E digo, e despois de tanto tempo, aínda che gusta Maruja? Ainda non. Ainda non. Levo... Eu dixen eu, seguro que casas con ela e logo xa afasten, pero non, ainda non me fixen, machiño. Bueno, era tampouco, seguro. Bueno, estades preparados porque vamos a daros unha poxa para sacar cartillos para as festas, pero unha poxa moi especial, moi especial. Sí, especial, a ver se non rompe algo, porque o se que é unha torta, ou que é unha bicicleta, ou como en Lalín a semana pasada que rompemos todo. No, xa veredes. Que día é hoxe? Día dos namorados, non? Pois imos facer unha poxa por unha cinta romántica. Que os parece? Unha cinta romántica, unha de Sergio Dalma, por exemplo. Unha cita romántica. unha cita, Unha cita romántica. Unha cita? Unha cita romántica. Ah, pois aquela eu pido... Bueno, non mola. Queres ou non? Eu quero unha con Lucía. Con Lucía, que o se ve moi guapa, trae un traxe... No, Lucía está guapa sempre. Bueno, é verdade, é certo, no Land Rover, o outro día, eso que morreu, Sí. Ao final morreu, pero bueno, morreu. eu levei un susto, pero me aconchejar aquí vina ben. No, está ben. No, mira, con ese con Lucía. Ti ves que Lucía vai que ter unha cita romántica con nós? Ah. Por favor, non é con Lucía. Ah, pois con Galloso, mellor ainda, con No, me Galloso, vas a- sí. Que Como con Galloso, home? Sempre, eso... No, Galloso, hoxe xa lle chega con Piru, a ver se é vivo desta. De momento, Sí. ti prepárate, Galloso, vai tomando un Red Bull, que ven con ganas, ven con ganas. Bueno, No, pois con Tania. Que non, nin con Tania, nin con Mo, nin con ninguén. Que? É unha cinta romántica Sí. con nós. Con nós. Con nós, a que mola? Tedes ganas ahora ou non? Cos dous. Non vai ser cos Un dous, trío, non vai ser un cos trío. dous. Sempre Dame, quise no. montar un trío. Que non que vai ser cos dous, teres un vicioso. que? Non, non, contigo. Comigo. Sí, unha cita romántica contigo. Pero como comigo. Sí, vai ser unha cita romántica. A ver, tú nunca te meches como é? unha cinta romántica con Maruja. Con Maruja. Claro. No, mira, eu fui comer á casa dos pais o sábado, casamos o domingo e fuera. Desde aquel día sentamos, marceamos na casa, non saímos nunca. Nah, pues sabe, unha cita romántica é o típico, verdade? É sair a cear, caluz das cadeas, que te digo eu, pois, unhas copas e logo a sobremesa. No, Entendes? eu non podo, Non podo. Xame sí, con unhas pastillas azuis, que tomas un par delas, e poder podes, home, claro como vas poder. Que non é por eso, home. E logo? É por Maruja. E que lle pasa a Maruja? Que veña Maruja, tamén. Como se entere, mátame. Non se enteran, vas a contar ti? Eu non. Pois logo que se vai enterar, que se vai enterar. Na.
cita romántica e punto. E xa está. Sí. Sí, home, sí. E por que non vas ti, ó? Eu non podo, Pedro. E por que non? Porque eu son o presidente. Presidente. E o presidente non ten tempo para esas cousas. Bo. Mira, mira, tens que ser ti e punto. Verdad que ten que ser el ou non? Claro. Tú eres que o presidente vai se poñer con esas historias, non teño tempo. Ti cando veches a un presidente facer algo, eso encárgallo aos conselleiros e xa está, home, xa. Ah. Vea, Pedro, Que? estás preparado? Bueno, a Maruja nin palabra, A Maruja non lle dicimos nada. E vos caladiños, a Maruja, nada. Pedro, Que? vai aí dentro e ponte sexy, Sexy. atractivo. Sí. Saca a fera que hai dentro de ti. Sí. Ah, Sí. sí. Dentro de min, dis. Dame, no. Que no. É un xeito de falar, home, un xeito de falar. Va estar dentro de ti. Sexy, non? Sí, ponte atractivo, rompedor, castigador, latino. Dame, no, a ver. Que pode haber xente feando? Por favor. A unha da mañán. Sí, bueno, ou si te ve Piru, vamos, despois non sei. Veña, ¿Qué? Pedro, ¿Qué? vai aí dentro e ponte... Bueno, fai o que poidas, fai o Vale. que poidas. Aí vou, veña. Bueno, de público del lugar e de preparando os cartiños, aceptamos efectivo, metálico, aceptamos cheques, tarxetas de crédito, tarxetas de débito, tarxetas Visa, tarxetas Mastercard e o máis importante, tarxetas Black. Si queredes, son as nosas favoritas, O que queirades. Pero soltade parné que montar unhas festas é moi caro. Pedro, Que? estás preparado? Casi. Casi, estáse poñendo guapo, bueno, entrou Pedro e vai sair Xa estou, George xa Clooney. Estás? Dou. Bueno, ladies and gentlemen, prepárense para o máis guapo, para o máis sexy, para o máis atractivo, Pedro Latin Lover de Buscás. ¡Adentro! Písense, ¡qué cuerpazo! Esa amplia presencia. Bien como pisa forte. Un chico de... Sí. Y ahora, o toque sexy. Ay. Hay que unir ben, no vaya a ser. Ay. Me lo corta yo, me lo corta ahí, por favor. Van botar a tontada, machiño. Botaches debaixo do sobaco. Ah, no, Creo espera. Creo que no, porque despois... Ala, xa chega. Bueno, preparados? Que empece a poxa. Imos empezar por algo... Para, por favor. Xa chegan as casas. Está a xente... Está a miña nai afogada, xa vendo o lugar. Bueno, preparados cartiños, imos empezar por algo sinxelo. 50 euros, veña. Quen dá 50 euros para unha cita con Latin Lover? 50 euros a señora da Alianza. Muy bien. Vale, por veña, vou con era da No. ¿Qué? Espera, que prisa. E logo? Que canto máis cartos poña, máis cartos para festas. Ah. Con 50 euros non contratamos a ninguén. Vea, quen dá 100 euros? Quen dixo 100 euros por aí? 100 euros para o señor de bigote. 150 euros por aí. 150 euros para a señora de vermello. 200 euros para a zafata de negro. Vale, 250, quen dá 250? 250 para a rapaza de gafas. 300, quen dá 300? 300 por aí. 300 euros para a señora do vestido granate. 300 euros a unha. 300 euros as dúas. Que? 300 euros as tres. No, eso chega fora de tempo. Concedida a señora de Granate. Un forte aplauso.
Non te queixarás, eh? No, un lote de joyas leva, Un lote de joya. Bueno, señora, quere subir para darlle un bico? No, un momento. A que non é para vostede? É para o seu marido a cita? No. Para a súa filla? A súa filla? Pois, vea, que suba a filla, anda, que suba a filla. Ya verás que che tocou. A ver. Que suba a filla. Aí, sube. Sube. Esta de rosa, vale. Sí, a ver. Vale, Estaba vale. despistado. Carallo. ¿Qué tal? Ay, bueno, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? Esther, Esther, qué nombre tan bonito, ¿eh? Sí. Bueno, ¿y ti estudias o trabajas? Estudio porque traballo non hai. Bueno, venga, cuando me ten, Ves moito por aquí. Mira que mazo tan duro. Toca. ¿Es de aquí o viñeches a festa? Que fas, Pedro? Que fas? ¿Qué? Estou aquí preparando a cita romántica. Na cita romántica xa te dixen que era conmigo. Que tú estás moi ocupado e ti vai canai que foi a que ganou. Pero no, que tú non dixes que antes que non tiñas tempo, non Non tens teño tempo, non é exageración. Para o amor sempre hai tempo. Verdade, Esther? 10 minutiños sacamos cando me faga falta, eh? Pero que, como que, home, que? Que era comigo a cita, aparte, sempre acabo, como ves que gano eu, Ai, como te poso? Pero vai canai, home, vai canai, non te preocupes. No, mi madriña, vamos a echar na horta. No, eso non pode ser, No, mira, Fran, mira, que escolle ela, xa está. A ver, ti pensas que ela podendo escoller irse co presidente da comisión, que non vai querer ela ser primeira dama, con quen se vai ir, home? Que se vai ir contigo, vas facer o ridículo diante de toda Galicia. Veña, Esther, con quen queres ir? escolle, Esther, escolle. Aí Anda, vamos. estamos. Adeus, presidente, adeus. Vamos por aquí, Esther. No, aparte... Claro. Sabes que pasa? Que vou dicir unha cousa, moi boa elección, porque canto máis masa, mellor se pasa. Bueno, Galloso. Que triunfo, amor. Que triunfo, amor. El triunfou, Pa semana vimos e casámonos aquí en directo. Veña. dalle recordos a Maruja da nosa Ai, parte. verdad, Maruja. Bueno, da igual. Non ti fala con Maruja. Sí, é certo. Bueno, Bueno, veña, enhorabuena.